para conseguir traballo fora da casa era fácil conseguir traballo fora da casa. Máis fácil que agora. Eu cando conseguí facilmente. Os poucos que había, pois conseguía os millóns cada agora. Agora hai que buscar moitas recomendacións para moitas cousas. E antes non. Pasa que había poucos traballos. Había poucos Había traballos. Ou ibas a fábricas coser ou pouco máis. Ou facer limpieza, Ou facer limpieza, ou cando empezou Florentino e despois... Sí, eu na miña época, Non pois, había como empresa. todas vai. Sí. Chegamos a ser moita xente. Entón, a parte de lá, mira que puxen os autobús, expresamente vamos, se pasaban a duel. Puxen un autobús de presas e íbamos de pé. No, Solamente que se iba. Xa. Tiñamos para nos ir a ir. Que traballos había na casa ou no campo para unha muller nesa época? Que traballos? Todos. Facíamos traballos de todo o campo, facíamos as mulleres e as homes, todos. E era De sachar, cesar, coller patatas, millo, sabías echar o millo á man,